O folclore galego volveu a soar con forza esta fin de semana en Artes co Bruón Folk Fest. A terceira edición do festival reuniu música, baile tradicional e actividades culturais, especialmente dun ambiente festivo. Artes converteuse esta fin de semana no epicentro da cultura tradicional galega coa celebración do Bruón Folk Fest, un evento que segue medrando edición tras edición e que xa se consolida como unha das citas destacadas do calendario cultural da comarca. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, participou na apertura oficial dun festival incluído na programación do Maio Cultural 2026 do Concello. Unha iniciativa que empezou como unha foliada de amigos, de veciños e que acabou no que hoxe vemos, un festival de 2 días no que recollemos a todo tipo de público, desde os máis pequenos ata os abuelos da casa que tamén participan e nos acompañan desde primeira hora, e no que agardemos que o público un ano máis de a talla, disfrute, baile, cante, non sabemos se vai a bruar ben bruado esta noite, pero que estamos seguros de que a xente está con moitísimas ganas de disfrutar da música galega, da danza, das amizades e de gozar dunha parroquia como esta que é a de Artes, que fai honor, eu creo que sempre ao seu nome de cultura, de creatividade, de tradición e de galeguidade. Ao longo das xornadas do 8 e 9 de maio, veciñanza e visitantes puideron gozar dunha ampla programación con concertos, baile tradicional, obradoiros, demostracións artesás e actividades para todas as idades. A verdade é que iniciativas como estas fan máis grande a cultura local e a cultura ademais de parroquia, que creo que é importantísimo poñela mano. A música foi a gran protagonista, con actuacións de grupos como Five Pipers, Faltriqueira, Ardentía ou Ramalleira, que puxeron ritmo e ambiente a un festival marcado pola participación e a boa acollida do público.